O pasado 31 de xaneiro, en canto se coñeceu o contido do incontestável e gravísimo fallo xudicial do Xulgado Contencioso Administrativo número 2 que confirmaba as manifestas irregularidades na xestión do concerto de Guns N' Roses, o Bloque Nacionalista Galego exixíamos que o alcalde comparecese perante o Pleno para dar explicacións e someterse ás interpelacións dos grupos de oposición. Pedimos tamén que se procedese ao cesamento inmediato da conselleira delegada de Contratación, da señora Patricia Rodríguez Calviño, pola súa directa responsabilidade na simulación dun falso concurso público para o patrocinio publicitario dese concerto que o propio fallo xudicial acreditaba en que foi promovido cunhas bases ad hoc para atender os compromisos previamente adquiridos polo goberno municipal coa promotora do concerto e que incluían a utilización de case 2 millóns de euros de diñeiro público. Transcurridos 20 días desa solicitude, a señora Rodríguez Calviño continúa inexplicablemente e de maneira insostível en termos de higiene democrática a fronte da área de contratación e o que é máis grave, o alcalde tense negado a dar ningunha explicación ao fío dese fallo xudicial, nin perante o Pleno, tendo capacidade regulamentaria para convocar unha sesión extraordinaria, nin na propia cidade. O único que fixo Abel Caballero até o momento foi balbucir, visiblemente nervioso, abertas falsidades nun programa de televisión a nivel estatal, nun novo insulto á intelixencia das viguesas e dos vigueses e nun claro desprezo antidemocrático á institución municipal que el preside e á representación democrática da cidade que constituímos o Pleno. O BNG cremos que a quen lle ten que dar explicacións a Abel Caballero por este escándalo sen precedentes é as viguesas e os vigueses, non a Risto Mejide. Diante desta situación, como xa fixemos no ano 2023, o Grupo Municipal do BNG acordamos promover a convocatoria dun pleno extraordinario activando o mecanismo previsto no artigo 44 do Regulamento Orgánico do Pleno que permite que a solicitude dunha cuarta parte da corporación, isto é, 7 dos 22 e das 27 dis, se poida convocar unha sesión plenaria. Esta exixencia provoca que, para evitarmos que o rodete absolutista do PSOE no Pleno instale na impunidade política este escándalo, esteamos obrigados e obrigadas, como xa sucedeu en outras ocasións, a que a solicitude de Pleno teña que ser suscrita por máis de un grupo municipal. É esa circunstancia a que no seu momento nos levou a suscribir solicitudes conxuntas de Pleno coas restantes forzas da oposición no mandato pasado, por lembrar, co Partido Popular ou Marea de Vigo polo caso Cuñada, por citar apenas un exemplo. Unha necesidade técnica que o único que pretende é permitir que o máximo órgano de representación democrática da cidade, que é o Pleno, aborde as consecuencias do contido dese rotundo fallo xudicial que evidencia gravísimas responsabilidades do goberno municipal na xestión irregular de recursos públicos. Ese é o único motivo polo que o BNG, nun acto de responsabilidade, suscribimos xunto ao Partido Popular a solicitude de pleno extraordinario polo caso Guns N' Roses, antempoñendo o interese público e o dereito da cidadanía a coñecer a verdade e a que se depuren responsabilidades por acima das enormes e evidentes diferenzas e da distancia sideral que nos separa dun Partido Popular que, se de algo non pode ser abandeirado, é da transparencia, nin da loita contra a corrupción, nin no combate contra as prácticas irregulares na contratación pública. Para o BNG, o nefasto e inaceptável papel do Partido Popular no sobrecusto de 470 millóns de euros na privatización do Hospital Álvaro Cunqueiro ou na trama de máis de 1.300 contratos a dedo por importe de 7 millóns de euros en favor da empresa dirixida pola irmá de Feixóo non poden ser a coartada para que Abel Caballero non asuma as súas responsabilidades polo caso Guns N' Roses. A motivación deste pleno extraordinario é, precisamente, obrigar ao alcalde a dar explicacións e respostas que aínda non foi capaz de ofrecer, pero tamén avanzar na asunción de responsabilidades, reprobando, en primeiro lugar, ao propio rexedor pola súa teimuda opacidade, exixindo de maneira clara o cesamento de Patricia Rodríguez Calviño e tamén demandando que se depure a responsabilidade de Pablo Estévez, neste caso, concretamente polo seu papel na tramitación irregular da carta de interese que fora remitida no seu momento á promotora.
Con ese obxectivo, o de chegarmos até o final para coñecer a verdade, caia quen caia, o BNG consideramos imprescindível constituir unha comisión especial de investigación. Se non hai nada que ocultar, o PSOE non debera ter ningún inconveniente en permitir que se cree. Bloquear este acordo, e o advertimos xa neste momento, suporá de maneira clara unha autoinculpación do goberno municipal de Abel Caballero no seu conxunto. Alén diso, para o Bloque Nacionalista Galego é vital reforzar os mecanismos de control que impidan que graves irregularidades como as constatadas no caso Guns N' Roses poidan volver suceder. En ese obxectivo defendemos que, tal e como vimos a reclamar reiteradamente, debe poñerse fin á flagrante ilegalidade de terse constituir a Comisión de Pleno de Vigilancia de Contratación que ten carácter legalmente obrigatorio. É necesario tamén dotar o Concello de Vigo dunha ordenanza municipal de transparencia na xestión e na contratación e consideramos imprescindível a creación dunha oficina municipal anticorrupción, un organismo que teña plena, absoluta autonomía, dotado cos medios materiais e humanos necesarios para exercer un exhaustivo control de toda a actividade municipal e especificamente aquela que atinxe a contratación pública e a utilización de recursos do Concello. É o momento, en opinión do BNG, de despregar medidas efectivas de tolerancia cero fronte a calquera práctica irregular ou risco de corrupción, tendo en conta que a propia intervención municipal ten recoñecido en informes oficiais que carece dos medios necesarios para exercer plenamente as súas funcións de control. En conclusión, fronte ao silencio e a opacidade do goberno municipal, o BNG queremos poñer luz democrática para que nunca máis nesta cidade o Concello sexa condenado por amañar contratos.